Os afeccionados ao kickboxing terán unha cita este próximo domingo en Noia coa disputa do Campeonato Galego de Full Contact na modalidade Light Combat. A cita, que está organizada polo club local, o IETF, en colaboración coa Federación Galega de Kickboxing, reunirá a máis de 400 loitadores de distintas categorías e idades, chegados dende diferentes clubs de toda Galicia. Está previsto que participen máis de 400 competidores, xa ahora mismo. Cada ano vai subindo tamén o número de participantes nestas probas. Bueno, decir que o Club ITF Noia presenta 21 competidores a esta proba, que moitos deles xa son campións galegos, algúns incluso campións nacionais, incluso no caso de Martín Iglesias, que xa participou o ano pasado por primeira vez no Campeonato de Europa da especialidade, en esta proba. Dende o Concello aplauden este tipo de iniciativas pola organización desta cita do máis alto nivel competitivo, ao tempo que louvaron o traballo realizado ao longo destes anos polo club organizador. Que é unha mostra máis do bo traballo e do bo facer do Club ITF Noia, no cal, como concelleiro, só me queda dar os parabéns polo traballo que están facendo estes anos, polos bons resultados que están obtendo, e poñernos a súa disposición, non? Dende o Concello de Noia queremos apoiar este deporte, un deporte no que aproximadamente temos 150 practicantes, que é un deporte dos mal chamados, digo sempre, minoritario, pero que se ve que hai unha aposta fuerte por parte da mocidade que o practica, e a nós non nos queda estar ao lado deles. O campeonato celebrarase no pabillón Agustín Mourís. Na xornada de mañá entre as 10 e as 2, despois das pesaxes, terán lugar as eliminatorias, e xa pola tarde entre as 4 e as 7 disputaránse as finais correspondentes a cada modalidade en competición. Dende a organización agradeceron ademais a colaboración do Concello e tamén das distintas casas comerciais, xa que sen a súa axuda sería prácticamente inviable poder chegar a realizar este campeonato.